ahora mesmo non se pode. Claro. A sombra está se ben, sabe? Hai un corpo de aire. Sí, pero ves que metes en coche, se tes o sol, madre mía. Pero ves andando día por aí polo... Joder, Non dá aire. eu pensei que caía plomo. E iso que son as 8 da tarde. Está pasando. Pois a ver se aplosa unha vez isto. Aurora, estás Ola, boa tarde a todos e a todas. Comezamos co pleno do día 15 de xuño de 2021, sendo as 8 da noite, e o único punto e asunto a tratar é o expediente 1128/2020, proposta da Alcaldía de aprobación do proxecto de renovación do alumeado público exterior no municipio de Cangas e inicio do expediente de contratación. Ben, como todos sabemos, este é un proxecto de renovación integral do alumeado público exterior do Concello de Cangas, que está subvencionado e enmarcado no proxecto operativo FEDER por un valor de subvención de 2.688.000 euros, donde o Concello aportaría 512.000 euros, ¿no? Conseguindo a previsión que se marca en este proxecto é que poidamos conseguir un aforro enerxético dun 40%, tanto na área económica como na área ambiental, reducindo así as emisións de GEI. Reducir a importante facturación eléctrica casi nun 6% dos orzamentos municipais e é unha fórmula tamén de reducción de contaminación lumínica. Este proxecto foi levado a cabo e adxudicado do contrato a servicios de redacción de proyección e dirección de obra na SEI Ingeniería SL. Dou paso de turno de palabra. Avante. Ben, boas tardes a todos e a todas. Primeiro, disculpar a ausencia do compañeiro Tomás Hermelo. O concelleiro non pode estar aquí por motivos laborais neste pleno extraordinario. Ben, o asunto que traemos é o proxecto de iluminación exterior, un proxecto do que levamos falando moito tempo.
anos, prácticamente, un proxecto do que xa se ven falando dende fai moito tempo, e bueno, unha vez máis, pois traemos un pouco as cousas no último momento e a correr. É necesario facer un pleno extraordinario para aprobar o proxecto e iniciar o expediente de contratación, porque se non temos unha empresa adxudicada a este proxecto no mes de outubro, é moi probable que esta subvención se perda. Entonces, este é o motivo polo que se convoca un pleno extraordinario e non se leva este tema nun pleno ordinario, que sería o seu. Levamos moito tempo falando do proxecto e o ideal sería ter aprobado mellor este asunto nun pleno ordinario sin necesidade de convocar un extraordinario. Dende o noso grupo non vamos a poñer ningún impedimento á aprobación do asunto. Creemos que é algo, de feito, algo urxente no que actuar no noso Concello para, bueno, pois para renovar toda a iluminación exterior de todo o municipio. E bueno, o que si nos parece moi importante é tamén que logo desta aprobación, se é que se dá neste pleno, coñecer os pregos que se van para a contratación da empresa, coñecelos con anticipación e incluso mellor poder ter novamente unha xuntanza telemática para poder debatilos entre todos os grupos. Polo de agora, nada máis. Dou turno de palabra ao BNG. Sí, moi breve. Efectivamente, estamos a falar do proxecto de iluminación que leva moitísimos anos traballándose, leva moitos anos sendo necesario e agora pois traese aquí a aprobación ao proxecto. Tamén queremos criticar ese apuro que apareceu a última hora cando a concesión de IDAES está aprobada dende febreiro do ano pasado, perdón. E agora, con todas presas, con pouquísimo prazo, en outubro ten que estar rematado o proceso de adxudicación, e estamos cos tempos límite. Como sempre, as cousas a última hora e os tempos límite. Agardamos que no vindeiro pleno, que cando van a ir os pregos administrativos e técnicos que levarán esta adxudicación, pois teñamos unha xuntanza previa, como tivemos ata agora, para poder debater e poder aportar o que consideremos. Nada máis. Turno do PSOE. Pois, nós, desde logo, esperemos que desta vez sea definitiva, que non vai haber pegas en aprobar este proxecto por nosa parte, pero si tamén pedimos que despois de aprobado isto haxa unha reunión o máis pronto posible para estudiar as cousas e os pregos correspondentes. Nada máis por ahora. Por parte de ACE. Sí. Boa tarde. Eu que vou agora a deciros as datas desde que o día 7 de xaneiro comunican a concesionaria, comunican e o día 15 de febreiro empezamos co inicio do expediente para a licitación da redacción do proxecto. Firmouse o contrato o 20 de novembro de 2020. Hubo unhas emendas no expediente, hubo un recurso dunha empresa que se desestimou e non se pudo adxudicar hasta despois. O Concello tiña plazo ata abril coa empresa concesionaria, por o que pedimos prórroga de 6 meses que se concedeu ata o 28 de outubro. A documentación que veña a posteriori se vos pasarán os borradores cando os teñamos no Concello. De momento, nada máis. Turno de palabra para o PP. Boa tarde a todos. Ben, en setembro de 2017 foi cando empezou, bueno, cando xa tiñamos máis ou menos este contrato resolto dun xeito diferente. Íamos contratar o alumeado máis o aforro a unha empresa, lle íbamos regalar o aforro de Cangas a unha empresa por 761.000 euros a 8 anos, 3,5 millóns de euros, porque según o señor Avalo
Cangas non podía, non reunía as condicións para entrar no IDAE. As condicións son as mesmas que no 2017. O que pasa que agora non. No 2019 si se decidiu facer o que tiñamos que facer desde un principio. Nos votamos en falta que este consenso e que esta forma de traballar non se dera antes, porque entón xa teríamos o aforro executándose e xa teríamos o alumeado sin contaminación lumínica e, ademais, un alumeado de calidade, que agora mesmo non temos ninguna cousa nin a outra, porque, ademais, recordo precisamente que do 2017 ata o 2019, cada vez que alguén pedía cambio de luminaria se decía que non porque estábamos traballando nisto. Ben, non entendemos tampouco por que se trae a urxencia. Non entendo tampouco que valoro que sexa Aurora ahora quen defenda, porque creo que é a edil que ten que levar este proxecto, porque está nas súas competencias, e me alegro de que sea así. Creo que vai ser todo un pouco máis transparente, porque ese empecinamento en facelo primeiro dun xeito e despois, agachar a orella e ter que facelo así, pero seguindo levando ti, Mariano, o proxecto non entendo. Creo que unha vez que se fracasa en algo, un debe apartarse e deixar a edil correspondente, que ademais lle compete, que leve o tema. Entendo que podas decir é unha subvención e son de facenda, sí, pero entonces debería ser compartido e non como ata agora de xeito singular. Vamos, non o entendo e me alegro, de verdad, que sexa Aurora quen defenda ahora mismo este proxecto. Nos parece necesario, nos parecía necesario no 2017 e nos sigue parecendo necesario agora. Creo que vamos, como sempre, tarde, mal e arrastro. Non entendo que, tendo unha resolución do IDAE en febreiro do 2019, estemos agora mesmo no 2021 en xuño nun pleno extraordinario tratando isto. Pero, nós non vamos a por pegas, simplemente decir que os prazos hai que cumplilos, pola nosa conta non vai quedar, e nos parece positivo, e estas reunións que tivemos na que todos aportamos nos parecen necesarias e son unha mellora para Cangas, que é do que se trata, nada máis. Non se preocupe, non fai falta que faga un alegato do recorte de prensa de Juan Calvo hoxe. É dicir, a compañera participou neste proxecto desde o minuto 1, estivo en todas as reunións, e obviamente que ela o vai defender porque quen non ten que defender é a súa concellería, está clarísimo. E decir que a subvención está concedida o 7 de xaneiro. Creo que a compañera explicou perfectamente cal foi o motivo desa demora. Non é unha demora por parte deste goberno, é unha demora nun proxecto que se presenta o cal se nos permite os plazos para presentar unhas alegacións ou unhas emendas e que, ademais, unha enxenería exterior a este Concello presenta un recurso. Aí existen uns plazos legais que hai que cumplir, sen máis. Eso nos leva, certamente, a novembro. Por que se trae de urxencia? Porque é importante, porque é un proxecto moi importante económicamente para Cangas. Se trata de cambiar todo o alumeado público que tanto precisa esta vila. E é urxente porque cada día que gañemos neste proxecto é un día que non nos xogamos perder esta subvención que supón unha inversión moi importante para os veciños e as veciñas, igual que coincidimos todo o mundo. Por que urxencia? Porque o proxecto chegou cando chegou e que, ademais, compartimos con vos para que puiderades ter tamén marxen para alegar. O mesmo me refiro aos pregos, é dicir, os pregos a día de hoxe irán no inicio do expediente e cando teñamos por parte dos técnicos, que hai que aclararlo, os pregos os fan os técnicos, non os fan os partidos os políticos desta corporación. Cando este ese borrador, claro que o vamos a compartir con vos e tamén vamos a intentar pedirvos celeridade dentro da calma que precisamos para falalos, velos e negocialos. Por que? Porque estamos falando de que temos un proxecto de moitos cartos, que sabemos que pode haber máis recursos e máis situacións que quedan xa completamente fora do noso alcance. Entón, todo aquel tempo que gañemos, mira, se pode sair antes do plazo, vai ser clarísimamente moitísimo mellor. Dolle o turno de palabra avante.
Ben, eu reiterar un pouco os argumentos que se deron aquí. Eu creo que o que se está criticando non é que o proxecto sexa urxente, por suposto que é moi urxente. Creo que todos os compañeiros da corporación estamos de acordo niso, que é necesario actuar no alumeado exterior. O que cuestionamos é a necesidade dun pleno extraordinario para a aprobación do asunto. Estamos en xuño de 2021, xa pasaron varios plenos nos que se podería ter aprobado con anticipación este tema. Eu creo que sí que, inda que houbera recursos en tema de prazos e demais, eu creo que a excusa non cubre todo o tempo que pasou para poder ter aprobado con máis tempo o proxecto. E nada máis, creo que estamos en tempo ao mellor de sacalo adiante, pero sí que estou de acordo co que se está a dicir aquí de que sempre tarde mal e arrastro. Quero dicir, vamos con tempos moi xustos para un proxecto moi amplio que precisa de moito tempo para todos nós incluso, para revisar pregos, para todo. Nada máis. Turno de palabra para BNG. Pois sí, reiterar exactamente o mesmo. Aquí o problema non é a necesidade do cambio de alumeado. Todas e todos compartimos esa necesidade, todas e todos sabemos como está este alumeado, especialmente as que tivemos labores de goberno en esa área, que coñecemos perfectamente a gravedade da instalación eléctrica do alumeado público exterior de Cangas, dos cadros eléctricos, das luminarias, etc. Iso non o cuestionamos e nunca o vamos a cuestionar, porque o defendemos no seu momento e seguimos defendéndolo. Aquí o que se cuestionaba son os tempos. E comentaba a propia concelleira, a concesión foi, o inicio do expediente para a contratación da empresa Enxeñería que redactase isto foi o 15 de febreiro e non se asinou o contrato ata novembro. Son 7 meses que, por moitos recursos e por moitos prazos que son un tempo moi longo, excesivamente longo para resolver un concurso. Esperemos que cumpran agora os prazos porque temos escasamente poucos meses para ter rematado este expediente e ter contratado xa e adxudicado a empresa que vai a facelo. Canto antes mellor, porque de verdade que de necesidade. Cangas necesita yo. Turno de palabra para Mariano Abalo. Sí, non iba a intervir, pero creo que a intervención do Partido Popular é tan patética que canto menos me obriga a algún tipo de matización moi breve, non? En primeiro lugar, o equipo de goberno anterior foi quen des luz verde a iniciativa de xestionar a solución a este problema dunha forma común, non foi un capricho de ningún concelleiro ou concelleira en concreto. O que pasa que eu entendo que hai que intentar lapidar a quen máis molesta. Eso entendo perfectamente. Así, efectivamente, como xa dixo a alcaldesa, simplemente se repiten determinado tipo de elementos mediáticos que xa sabemos ao servicio de quen están. Esa, para rematar, a transparencia respecto desto e outras actuacións, a alcaldesa garantizou desde un primeiro momento e a garantía é total respecto do que foi xa o análise do proxecto e vai non ser con respecto dos pregos. Nada máis. Turno de palabra para o PP. Eu os alegatos os vou facer como me parece a min, porque teño a liberdade para facelos. Por suposto que os pliegos non os fan os políticos, xa o sabemos todos, aínda que para vostede debe ser unha novedad, porque ven aquí a explicárnolo, xa o sabemos, menos mal. Criticamos a falta de tempo, porque é unha constante neste goberno. Todo é por urxencia e todo se trae tarde, mal e arrastro. Tampouco tivemos tanto tempo dende que nos presentou o proxecto ata a primeira reunión. O vimos o proxecto porque pusemos interese e lle botamos horas, non porque vostedes nos facilitaran en tempo e forma o proxecto. Que sería de agradecer que se fixeran as cousas así, en tempo e forma, pero entendemos que é unha constante de vostedes e non somos quen de cambialo. Nos gustaría, pero non somos quen. E vostede, señora Abalo, o que xa o acaba de decir, que vostede é o que máis molesta. Bueno, pois entón, tenno fácil, xa sabe o que ten que facer. Mire por a fiestra e mire como está Cangas e entón pense, igual ten algo que ver tamén niso. Se o alumeado non se licitou antes no IDAE foi porque vostede mesmo
dixo que non se podía. Mo dixo a min directamente, cando yo plantexei. E me dixo que non era viable e que non se podía. E o dixo, e eu lle dixen, yo rebatín perfectamente, e lle dixen que falara cos técnicos. E vostede quedou de darme un informe técnico que nunca me deu, que justificara a súa resposta. Nunca mo deu porque era imposible que o tivera. Entón, o único patético que hai aquí, de momento, creo que é o mesmo que di que molesta, nada máis. Prefiro non entrar en certos calificativos, solamente recordar que traemos un proxecto que eu creo que é importante para Cangas, todos e todas coincidimos exactamente neso. É importante porque, ademais, certamente está subvencionado e o que pretendemos entre todas e todos é que este proxecto saia adiante, co cal o que se vai votar hoxe aquí é o propio proxecto que unha vez entregado por Nasei, que eso sí que foi algo que non comentei, se tivo que pedir un informe de supervisión a outro órgano externo a este Concello para garantir que cumplía os requisitos do IDAE e a raíz de aí se presenta a esta corporación. Unha vez que aperturemos expediente, inicio de expediente con este acto hoxe, os técnicos presentarán os pregos, faremos chegar os pregos que se asunten e volveremos a facer como fixemos para o proxecto, que será compartilos, compartir opinións e meter as mencións que todos consideremos que é oportuno. Entón, pasamos á votación. Ben? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobado por 12 votos a favor e abstención do PP. Pechamos esta sesión porque xa que un pleno extraordinario non hai nin rogos nin preguntas. Boas tardes a todos e a todas.